O venres 20 de febreiro, o Campus de Ourense celebra unha nova edición, a novena, da súa gran cita anual coa divulgación científica e co fomento da igualdade no eido das STEM. Trátase da Feira Experimenta en Feminino, que cada ano moviliza un amplo colectivo de persoal docente e investigador da Universidade de Vigo, principalmente mulleres, co obxectivo de contribuir a rachar 2 teitos de cristal neste eido. As estatísticas nos din que o 50% das universitarias son mulleres. Sin embargo, en carreiras técnicas como as enxeñerías, as ciencias e tamén, en moitos casos, as matemáticas, o número de matriculadas nas titulacións universitarias é, en xeral, inferior ao 30%, con un caso moi grave que hai en enxeñería informática, na que os números están ao redor, nos mellores casos, do 15% ou do 17%. A feira, que se desenvolve no edificio Politécnico, organízase co gallo do 11 de febreiro, o Día Internacional da Muller e da Nena na Ciencia. En ela participan alrededor de 150 investigadoras e investigadores, maioritariamente mulleres da Facultade de Ciencias, da Escola Superior de Enxeñería Informática e da Escola de Enxeñería Aeronáutica e do Espazo. Van a vir 14 grupos escolares de diferentes centros, tanto da cidade de Ourense como de Carballiño, Bande, Xinzo, non sei se me esquezo, e Allariz, en idades comprendidas de cursos desde terceiro da ESO ata primeiro de bacharelato. E a idea da xornada é que os nenos podan ver que se fai no campus de Ourense. Este ano contamos ca presencia de Débora García Bello, que é unha das divulgadoras científicas máis famosas de Galicia, pero tamén de toda España. Ela é química e de Coruña, é divulgadora, é escritora, gañou varios premios, como Bitácoras, Prisma, e participa en programas como Orbitalaica, que é da Televisión Española, ou Aquelando, que é un programa da TVG, aparte de dar tamén charlas divulgativas e facer talleres. Pola mañá estará aberto aos centros educativos que reservaron praza e a partir das 2 da tarde o público en xeral con entrada libre.